¿Qué tal, amigos? Despois de 8 capítulos en Descubrindo Oficios, donde pasamos desde sectores primarios como granxas de leite. Traballas con un animal así, Sí. o único que faz é ganar un holki. Vale. E non hai máis. A sectores moito máis industrializados como foi a fábrica de Nudesa, quería agradecerlle a todas estas empresas que nos deixaron participar con eles, pasar estas xornadas de traballo, porque foron xornadas increíbles, donde nos pasou de todo, así que vou vos deixar aquí un pequeno recopilatorio dos momentos máis divertidos do programa e ver como o pasamos. La cola da túa like. Espera. Me morí bien, Aí tes, dous guantiños para que parezcas un pouco profesional. Perfecto, espera. ¡Ay, vai sí! A ver, sujeta. Indumentao, como cheira a vaca. Cheira a vaca, algo así por aí. Me cago na madre. Pouco a pouco, home, non te mates. Ti dá pouco. Xa reventei. Olá, veña. Eu digo Y hasta aquí. ¡Pa! Ahí. E non só eso, teño que reconocer que na grabación do programa tamén tuvemos momentos épicos, increíbles, momentos que nos puxeron en tensión, momentos como estos. A verdad que o pasei genial, paseino genial grabando Descubrindo Oficios, descubrimos un montón de cousas, tuvemos un montón de anécdotas, pasámoslo super ben e conocemos un montón de xente, pero un montón, e xente magnífica que nos atendeu, pero vamos, millor imposible. O sea que volvo a agradecer e sobre todo reconocerlle pois esos pequenos consellos que nos daban, non? Para ser canteiro, Sí. coller a maceta e o punteiro. Como hay que enterrarla, cómo hay que darle la vuelta. Vamos a poner a Tino a trabajar tamén, Coge escoba, Dispuesto. coge recogedor. E, por suposto, non podía acabar de gravar este formato sin aportar a miña parte de neno que levo dentro, que me encanta deixala salir. E, por suposto, gracias ao canteiro, puden disfrutar deso que todos xogamos de pequenos que nos encanta coller o camión e as palas. Envidiádeme, chicos, porque esta vez eu puden coller unha pala. El ojo non me deixará enredar a min un pouco. Eu quero subir a eso, Eu quero xogar, eu voulle pedir permiso a ver se me deixa xogar coa pala, Podo... deixarme? Ao revés, pa aquí. Habemos pedra! E agora aquí recollo o brazo, Ahora pona aquí, e agora vamos a poñer aí. pona aquí nesta zona. Hai que levantar isto un pouco máis. Así que, nada, chicos, esta semana, como foi Semana Santa, a maioría das empresas estaban en vacacións, así que non pudemos facer pois ningún programa. Por eso quería brindarlle esta pequena homenaxe a todas estas empresas que nos axudaron, que se prestaron e nos deixaron traballar con eles. Ben fora a granxa de leite, os horticultores, os stunts, a protectora, os palleiros de que se portou maravillosamente con nós, a Nudesa, o sea, a todos, a Mamé Cantería, a Autosver, o sea, darlle as gracias a todos porque para nós foi increíble gravar con todos vós. Darvos as gracias de todo o corazón, espero que disfrutarades tanto como a nós deste pequeno proxecto e, olle, darlle as gracias a esta pequena comunidade que, aínda que sea pequena, é fantástica, que estades aí, apoyádesnos nos nosos vídeos, deixádesnos un like, un comentario, suscribístesvos, nada, nós imos seguir traballando a tope en Descubrindo Oficios e a ver que nos depara para a próxima. Hai que buscar materia, hai que buscar chicha, o sea que non te despistes, suscríbete ao canal, regálanos un like, un comentario, un pouquiño de apoio, de amor, para seguir manténdonos motivados. E nada máis, hasta aquí vos deixo. Este fin de semana é cortiño, entre que tomades o café, vedelo o programa. Veña, un bico, chicos.